Bueno, empezamos. Bos días, rematado o Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos temas máis importantes tratados e acordados. Perdón, un momentiño. Sí, empezamos. Bueno, o primeiro, a proposta da Consellería de Educación dentro da aposta pola formación profesional e tamén pola preocupación por reducir o mínimo a taxa de abandono escolar, que xa está en mínimos históricos en Galicia, 9% frente ao 13,6% que existe como media no conxunto do Estado. Queremos seguir avanzando, é o ideal, é moi difícil, pero o ideal sería seguir baixando esta taxa de abandono ata chegar ao abandono escolar cero. Pois dentro desta intención e dentro desta estrategia, hoxe o Consello acordou poñer en marcha, xa para o vindeiro curso, 24-25, o chamado Plan de Orientación Profesional Integral, FPGAL 360. Son 24 millóns de euros desenvolvidos dende este mesmo curso, como digo, a partir de setembro ata 2028, hasta 2028, e que teñen un doble obxectivo. O primeiro, conseguir que o 100% dos galegos e galegas sigan formándose polo menos ata que cumpran 18 anos, e tamén o segundo, igual de importante, falaba de reducir o abandono escolar, atraer de novo ao sistema educativo a persoas con baixa cualificación que queren mellorar a que teñen e que moitas veces por esa baixa cualificación abandonaron o sistema educativo. Por lo tanto, este plan FPGAL 360 vai incidir especialmente en tres colectivos. Todo o alumnado que actualmente está no sistema educativo galego, 230.000 alumnos e alumnas, como decía, a intención é que estuden ata 18 anos. Tamén a esa mocidade que deixou os estudos de forma temperá, uns 80.000 en Galicia entre 24 e 34 anos, con baixa cualificación, motivada porque abandonaron os estudios a unha edade temperá. Antes de rematalos, pois toda esa xente imos intentar recuperala. E, por último, a poboación en xeral que queira ampliar a súa formación, porque mellorando a súa formación, ampliándoa, tamén mellora a súa inserción laboral. Son tres eixos de actuación concretos. O primeiro, como decía, é fomentar a continuidade dos rapaces no ensino ata os 18 anos, como mínimo, pois con novos programas de orientación profesional, actualizando a oferta de ensino na FP básica, e tamén actuacións dirixidas aos colectivos máis vulnerables e, polo tanto, máis susceptibles de abandono escolar temperá. O segundo eixo de actuación sería potenciar o sistema de orientación para unha inserción laboral efectiva, que realmente os alumnos vexan unha conexión directa entre a formación que están recibindo e, por lo tanto, a necesidade de rematala para poder despois empezar a traballar. E, por último, facilitar a titulación da mocidade galega, reforzando os compromisos de acreditación de competencias profesionais para poder darlle unha titulación, aínda que sexa básica, àqueles que agora mesmo non teñen ningunha. Estos serían os eixos principais deste plan FPGAL 360, xa digo, 24 millóns de euros, empeza este mesmo curso ata o ano 2028. Cambiando de consellería, a Axencia Galega de Turismo, neste caso, e dentro do Plan Territorial de Sustentabilidade Turística en Vilas Termais e Cascos Históricos, que foi obxecto de diferentes, un convenio xeral, como recordarán, de 23 millóns de euros, e despois se vai desenvolvendo a través de convenios concretos. Moitos deles viñeron o Consello, e hoxe o Consello aprobou tres máis dentro deste paraguas xerais de 23 millóns de euros do Plan Territorial de Vilas Termais e Cascos Históricos. Son tres convenios, en total 5,7 millóns de euros co seguinte desglose. O primeiro convenio coa Asociación Mar de Santiago, que integran os concellos de Vilanova de Arousa, Catoira, Valga e Pontecesures, 1,7 millóns de euros para recuperación de hábitats nestes concellos, medidas para reducir o consumo enerxético e posta en marcha de novas experiencias turísticas relacionadas co Camiño de Santiago e as rutas náuticas, basicamente. O segundo convenio, 2 millóns de euros, é coa Diputación da Coruña para promover o Centro Histórico de Ferrol, dende o punto de vista turístico, e o patrimonio militar da Costa Ártabra en Ares, Ferrol e Valdoviño. A intención é crear aparcadores disuasorios no Centro Histórico de Ferrol, poñer en valor as baterías que hai nesta comarca, agora mesmo en desuso, e crear e sinalizar sendas ciclistas.
E, por último, 2 millóns de euros, un convenio co Consorcio Turístico da Ribeira Sacra para a actuación nos 25 concellos que o integran, que basicamente son medidas de ou mellorar ou construir novos aparcadoiros, posta en marcha de servizos lanzadeira para distribuirse dentro desplazarse dentro da Ribeira Sacra e tamén establecer puntos de observación astronómico dentro esta nova modalidade turística, o Starlight, que cada vez ten máis adeptos. Como decía, estes 3 convenios que os aprobamos pois se suman aos que fomos traendo en consellos anteriores, por o de Termalismo Ourense, Casco Histórico de Bouzas Vigo, en Betanzos, en Tui e actuacións tamén na vila de Allariz. Estes foron os que se aprobaron en consellos pasados e agora van estes 3. A proposta da Consellería de Cultura aprobamos darlle visencia a unha nova edición do proxecto Nortear, que leva dende o ano 2015 facilitando a colaboración en materia cultural na Eurorrexión Galicia Norte de Portugal. Aumentamos moito a cantidade este ano, casi a multiplicamos por 4, pasamos de 63.000 a máis de 240.000 euros que se desenvolverán ata o ano 2026 e a razón deste aumento importante do orzamento é que é un programa con altísima demanda, que o que busca é intercambios entre bibliotecas e persoal que traballa nas bibliotecas en Galicia e norte de Portugal, estadías formativas a ambos lados da fronteira de traballadores do eido cultural de toda a Eurorrexión e tamén a actualización dos roteiros literarios virtuais que se crearon dende o ano 2015 o abeiro deste programa Nortear. A proposta da Consellería de Presidencia dentro das súas competencias en materia de mobilidade, o Consello de Xunta de Galicia aprobou destinar 4,7 millóns de euros a contratación da concesión, licitación e posterior contratación da concesión do transporte regular que cubre a Coruña, Lugo e a Mariña, que, como melloras, permitirá ampliar nun 25% o número de servizos de autobús. Estamos falando de 22 liñas de bus que dan servicio a 44 concellos que están na provincia da Coruña, na provincia de Lugo e incluso 2 concellos máis no Principado de Asturias. Son cada ano casi 500.000 viaxeiros os que utilizan esta liña, por tanto, un transporte moi utilizado e as condicións da concesión. Estas melloras creo que son importantes agora de facilitarlle os desplazamentos casi 500.000 viaxeiros. Hai varias novidades. Unha das principais é que, tal e como, ademais, comprometímonos como acordos de 100 días de legislatura, é reforzar as conexións directas entre cidades co chamados servizos Intercity Express, é dicir, servizos de transporte por carretera de autobús que conectan dúas cidades sin paradas intermedias. Xa existían, ata agora había 11 servicios diarios por sentido con parada en Guitiriz, tiña unha parada, e había outros 7 que ian directos entre as cidades de Coruña e Lugo. Pois ben, con este novo contrato reforzamos estas conexións directas. De luns a venres vai haber 16 novos servicios, 8 de ida, 8 de volta, e os sábados vai haber 4 novas frecuencias, a maior destes 8 que fan ida e volta, e os domingos e festivos unha máis, é dicir, sábados 4 e domingos e festivos 5, ademais das 8 que haberá normalmente servizos directos durante a semana. A proposta da Consellería de Medio Ambiente, primeiro fixemos un balanzo dos resultados da execución do Plan de Enerxía e Clima 2019-2023. Fomos pioneiros no ano 2019 en poñer en marcha a Estrategia Galega de Cambio Climático e Enerxía Horizonte 2050 e unha das medidas máis importantes era esta Plan de Enerxía e Clima do que hoxe facemos balance e que o que acredita este balance é que Galicia se sitúa á cabeza de España e tamén de Europa na reducción de emisións contaminantes. Somos a comunidade que registrou unha maior reducción das emisións contaminantes netas, é dicir, a diferencia entre o que se emite e o que se absorbe, un 60% menos, e tamén somos a autonomía con maior capacidade de absorción de CO2 de todo o país. Unha de cada 5 toneladas de CO2 que se captura en España é capturada en Galicia. Por lo tanto, creo que un bo balance, o que nos falle seguir avanzando nesta senda, e hoxe o Consello da Xunta de Galicia aprobou iniciar os trámites para elaborar o segundo Plan de Clima e Enerxía
que incluirá as medidas a seguir ata o ano 2030. O obxectivo, xa digo, unha estrategia a global é ata o ano 2050 e acadar a neutralidade climática neste ano como tope máximo, esperamos poder acadalo antes, e, polo tanto, seguiremos reforzando as medidas para reducir emisións, adaptar os sectores primarios ás novas cotas de emisión que son moito máis baixas e reducir o impacto sobre a saúde do quecemento do planeta. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Facenda, hoxe aprobamos destinar 1,16 millóns de euros a unha nova edición do bono social que busca axudar as persoas vulnerables a facer fronte aos custes de conexión e agora unha novedade tamén de mantemento do servizo de internet nos seus fogares. Van dirixidas a beneficiarios da Risga, do ingreso mínimo vital, persoas en situación de exclusión social e tamén persoas con moi poucos recursos. O bono permite reducir en 20 euros mensuais a factura de internet ata un máximo de 240 euros ao ano. Esa, digo, unha das novidades é que non só se poderá utilizar esta subvención para a contratación do servicio, agora tamén para mantelo durante o ano con ese tope que te decía de 240 euros. Cambiando de consellería, dous acordos en materia de sanidade, un que ten que ver coa convenio que a Xunta de Galicia, tras da Consellería de Sanidade, ven mantendo coa tres universidades galegas dende hai moitos anos e que o que permite é que profesionais dos Sergas poidan dar clase aos alumnos de Medicina e de Enfermería e tamén que os estudantes realicen prácticas en centros sanitarios e en hospitais do Servicio Galego de Saúde. Xa digo que é un convenio que se ve mantendo hai moitos anos e permite a fase, sobre todo, práctica das carreiras de Ciencias da Saúde e o que fixemos foi incrementar, volver a darlle vixencia ao acordo coas tres universidades galegas, incrementando un 10% a partida destinada, xa digo, a reforzar a formación dos alumnos, a reforzar a formación práctica dos alumnos de Ciencias da Saúde. O convenio este ano, con 10% máis, baixe a 5,2 millóns de euros e permitirá que todos os estudantes de Ciencias da Saúde poidan realizar práctica nos centros sanitarios galegos. Outro acordo que decía importante de sanidade, son dos máis, perdón, decía que había dous, son tres, o segundo acordo é o que nos levou hoxe a darlle o visto e prace a maior oferta de prazas de formación sanitaria da historia de Galicia para a convocatoria 2024-2025. Como saben, ten que facer conxuntamente para toda España o Ministerio de Sanidade en función do que aporte cada comunidade autónoma. Pois, hoxe hemos visto, como digo, a maior oferta que se fixo nunca en praza de formación sanitaria, 657 prazas. Son 19 máis que o ano pasado, que xa fora unha oferta récord. 7 de cada 10, 505, van ir dirixidas a titulados en Medicina, 113 serán para Enfermería, 15 para Farmacia, 15 para Psicoloxía, 4 para Química, 3 para Bioloxía e as últimas dúas prazas para Física. Un ano máis imos esgotar a capacidade que ten a Xunta de Galicia de formación nas especialidades que teñen maior necesidade de profesionais. Imos ofertar o 100% de prazas acreditadas en Medicina Familiar, 207, e en Pediatría, 27. En outras 20 especialidades de difícil cobertura como Neuroloxía, Medicina Interna, Cirurxía Pediátrica e Xeriatría, tamén agotamos a capacidade formativa. Increméntase tamén un 7% a oferta en saúde mental, 56 prazas en psiquiatría, psicoloxía psiquiátrica ou enfermería psiquiátrica. Toda esta formación, que agora, despois de aprobar esta convocatoria, se remitirá ao Ministerio, toda a formación que derive desta convocatoria vai ser financiada, como todos os anos, pola Xunta de Galicia íntegramente. Para iso están consignados 78 millóns de euros, que é o que importa esta formación récord que hoxe aprobamos. Por dar algún dato máis, o incremento de oferta de plazas formativas ven sendo constante no ano 2017 e nos últimos 5 anos o aumento foi especialmente intenso, un 33%, pasamos de 491 prazas no ano 2020 ás 657 que acabamos de aprobar hoxe no Consello da Xunta de Galicia. Por repetir un pouco o que xa coñecen, a Xunta de Galicia fai un esforzo importante, pero necesitamos que se tomen decisións que acompañen este esforzo por parte do Ministerio. Cambio no sistema de selección 2000 para evitar que queden prazas vacantes, digo, de sistema de selección de prazas das persoas que teñan aprobado o MIR, para que non queden prazas vacantes.
Volvemos demandar, igual que están facendo todas as comunidades autónomas, que o MIR non sexa eliminatorio, non ten que ser unha creba, unha nota de corte, senón un sistema de ordenación a hora de poder elexir que evite que moitos titulados queden sin praza por esa nota de corte. E máis flexibilidade no criterio para acreditar novas prazas dende o punto de vista docente, flexibilizar os criterios docentes para poder todavía formar a máis médicos e, por último, a creación da especialidade de medicina de urxencias que evite que moitos médicos que aproban o MIR de primaria acaben traballando en urxencias e, por lo tanto, non accedan ás prazas de medicina primaria. Eso se evitaría se acrecentara coa creación da especialidade de medicina de urxencias que Galicia e outras moitas comunidades autónomas, como saben, levamos reclamando moitísimo tempo. E o último acordo en materia de sanidade é o que nos levou a aprobar e destinar 12,5 millóns de euros para poñer en marcha o plan de cobertura de necesidades de persoal médico en atención primaria durante o verán do ano 2024. 12,5 millóns de euros que irán dirixidos a contratar médicos para sustituir os que están de vacacións, contratar a facultativos adicionais ou reforzar os centros das zonas con maior afluencia nesta época do ano. Son 4 programas para garantir a máxima calidade na atención sanitaria durante estes meses especialmente complicados. Por unha parte, facilitaremos a mobilidade temporal dos médicos de atención primaria que irán reforzar os centros de saúde que teñen maior carga de traballo no verán, é dicir, médicos que están nun centro de saúde e se desplazan a outro que ten maior carga de traballo por mor da temporada estival. Esta posibilidade, además, vai estar aberta non só aos médicos que traballan en Galicia, tamén a médicos que traballan noutras comunidades autónomas, e aí tamén entrará a colaboración dos concellos para aportar tamén medidas adicionais que fagan máis atractivas estas plazas, por exemplo, facilitarlle acceso á vivenda durante os meses estival ou outros servicios que demanden os médicos. A segunda actuación ten que ver con a ampliación dunha medida que xa está en vigor dende hai 2 braos, que se demostrou bastante efectiva, que é ampliar a bolsa de voluntarios para cubrir vacantes nos puntos de atención continuada, nos PAC. Esta medida, digo que xa está aprobada na área de Pontevedra e replicouse noutras 3, ahora son 4 que están aplicando con moi bo resultado. Por tanto, os médicos que se anoten nesta listaxe para cubrir vacantes nas PAC deben estar localizados en calquera momento, poden ser chamados para atender entre 3 e 7 días ao mes quendas no PAC e recibirán un incentivo en concepto de disponibilidade máis a retribución correspondente o día que sexan chamados pola garda que efectivamente teñan que facer. Outra medida será o programa especial de apoio á atención primaria por parte do persoal do 061, que buscará que os médicos que están traballando de forma habitual no 061 poderán colaborar na cobertura de quendas de traballo nos PAC, no momento en que non estén facendo ese traballo no 061. E, por último, a cuarta medida é a que busca reforzar o persoal dos centros de saúde con médicos MIR do último ano nas especialidades de medicina de familia e pediatría. Aqueles médicos de último ano R4 que o desese van poder pasar consulta ou facer gardas nos PAC, unha medida avalada polo Ministerio, está no plan formativo 2000, avalada ademais cunha carta onde expresamente se avalaba, e todas estas tarefas, por suposto, realizarán baixo a supervisión que exixe o Ministerio e recibindo a remuneración correspondente e polo que mañán se abrirá a convocatoria unha vez aprobado este plan, polo que me transmiten da Consellería de Sanidade, moi alto o número de médicos MIR, especialmente en primaria, médicos R4 do último ano, que están dispostos a acollerse a este plan. Por lo tanto, estas son as medidas que se engloban neste plan especial para a cobertura da temporada estival no ano 2024, 12,5 millóns de euros, co que esperamos mitigar nunha parte moi importante as tensións que todas as temporadas estivais se producen especialmente en zonas cunha maior afluencia ou outras derivadas das vacacións do persoal sanitario. Antes do último acordo que explicará, quedan 2, ahora paso a relatalos, o último acordo que vai ser explicado polo conselleiro con competencias en materia de emprego, ahora farei a introdución como é habitual para que lo explique un pouco máis, pero o acordo que decía son 2 os que quedan, este e o que paso a dar conta que son a concesión, saben que o vindeiro
este venres no, o venres que ven, 28 de xuño, entréganse, como todos os anos, as medallas Castelao. E, por lo tanto, o Consello da Xunta de Galicia hoxe acordou a concesión das 5 medallas Castelao na edición do ano 2024, como saben, xunto coas medallas Galicia é o galardón máis importante de recoñecemento que outorga a comunidade autónoma, a Xunta de Galicia. Pois ben, os premiados deste ano son, a primeira sería para a agrupación Leilía, un dos primeiros grupos de pandereteiras que houbo en Galicia, xusto este ano puso fin á súa carreira. Ana, Rosario, Monse, Felisa, Patricia e Mercedes adicaron 30 anos a recollida e difusión da tradición oral do folclore galego e, polo tanto, a Xunta de Galicia estima que merecen este recoñecemento por ter sido, ademais, pioneiras na recuperación e promoción do noso folclore e tamén porque abriron camiño a moitas artistas, a agrupacións que viñeron detrás tomando exemplo de todo o seu traballo durante 30 anos. A segunda medalla de Castelao, no eido social, sería para Maite Isla, en representación da solidaridade da agrupación Solidaridade Galega co pobo saharaui, SOGAPS, entidade da que forma parte dende hai máis de 30 anos, agora ademais pasou a ter responsabilidades a nivel nacional, unha entidade sin ánimo de lucro que busca, dende hai 3 décadas, mellorar as condicións de vida do pobo saharaui e ten, entre outros programas moi coñecidos e moi difundidos entre a sociedade galega, moitísimas familias acolledoras, o programa Vacacións en Paz, que busca que durante os meses do brao, os meses máis duros, nos campamentos, moitos rapaces e rapazas saharauis poidan pasar estes meses entre familias de acollemento galegas. É todo un exemplo, Maite Isla a seguir, leva traballando, ela acolleu o primeiro rapaz no ano 1992 e considera a Xunta de Galicia que ten acreditado os méritos de sobra para este recoñecemento e a través dela a entidade de acollemento e da do pobo saharaui. No eido deportivo, a medalla Castelao será para Borja Golán, considerado o mellor xogador español de squash de todos os tempos. Nado en Compostela, con só 16 anos xa debutou coa selección absoluta e logrou ocupar o posto número 5 do ranking mundial. No seu palmarés, amplísimo palmarés, hai moitas cosas que destacar, pero simplemente indicativo, foi 16 veces campeón de España e 2 veces campeón de Europa. Retirouse o ano pasado do deporte profesional tras moitas décadas de éxito e, polo tanto, fíxose acredor, en opinión do Goberno de Galicia, desta medalla de Castelao. A cuarta medalla de Castelao recae este ano no empresario chantadino Amancio López Seijas, presidente e fundador do grupo Otusa, un dos maiores consorcios hoteleiros que hai na actualidade, 2.700 establecementos repartidos por prácticamente moitos, non sei se os 5 continentes, pero unha gran parte dos territorios que son destino turístico en todo o mundo, máis de 5.000 traballadores e este empresario demostrou sempre, ademais, un especial compromiso con Galicia. O seu centro de formación para todo o grupo está na localidade de Chantada e hoxe emprega aquí en Galicia a preto de 700 persoas. E, por último, a quinta medalla de Castelao recae na Asociación Galega de Médicos Galegos. Asociación, de Médicos Galegos, a SOMEGA, que neste ano 2024 celebra o seu 30 aniversario. Unha entidade que aglutina profesionais de todas as disciplinas da medicina, vencellados a Galicia dun ou outro xeito, traballando en moitísimos lugares do mundo, en centros moi prestixiosos. Cada ano, ademais, premian e estimulan os mellores traballos de investigación, manteñen bolsas para promover o labor científico, representan a excelencia e o talento científico galego, xa digo, en moitísimos hospitales e moitísimos centros de investigación moi prestixiosos, elevan o nome de Galicia e o recordo de Galicia, a presencia de Galicia, ali onde están. Por lo tanto, estas son as 5 entidades e persoas físicas destinatarias das 5 medallas Castelao que se entregarán o vindeiro venres 28, como todos os anos, coincidindo co aniversario da aprobación en plebiscito do primeiro Estatuto de Autonomía de Galicia e do regreso a Galicia dos restos mortais de Castelao. E o último acordo, les decía, en materia de emprego, ten que ver coa implantación progresiva que está facendo a Xunta de Galicia das ferramentas relacionadas con inteligencia artificial para mellorar os procedementos administrativos e, por lo tanto, os servizos públicos que se prestan dende a Xunta de Galicia. Neste caso,
no que ten que ver coas ofertas e demandas no ámbito laboral. En Galicia hai aproximadamente ao redor de 15.000 postos de traballo de urxente cobertura que a día de hoxe están sin cubrir. Por lo tanto, isto responde a moitos factores, pero, sen dúbida, pode contribuir a mitigar e a baixar esta cifra, mellorar o máximo posible os procesos de selección e de posta en contacto dos demandantes de emprego cos que ofertan emprego a través dos servicios públicos de emprego da Xunta de Galicia. Para elo, xa digo que comenzou un proceso de implantación das ferramentas de inteligencia artificial, un investimento de 8,5 millóns de euros. A día de hoxe hai 54 oficinas de emprego en Galicia que contan coa plataforma EMI, Emprego Intelixente, que permite conectar en tempo real a oferta e a demanda laboral a través de inteligencia artificial. Xa se aplicou de xeito experimental e agora o que imos facer, o que acordouse o Consello da Xunta de Galicia, é reforzar o uso desta inteligencia artificial para poder facer o perfilado competencial de máis de 70.000 persoas inscritas a día de hoxe nas oficinas de emprego de Galicia durante o próximo ano para cruzar todos os datos e procurar a través de inteligencia artificial facilitar o labor dos orientadores e asegurar que todas aquelas plazas que están ao mesmo vacantes, que se está demandando a súa cobertura, se hai unha persoa axeitada, que non haxa ninguna dúbida que se poida facer esa posta en contacto para cubrir ese posto de traballo e tamén, lóxicamente, controlar a todo este proceso, se houber algunha razón de rexeitamento que non estuviera justificada, tomar as medidas pertinentes para que realmente, tanto nas listas de emprego como a través do Servicio Público de Emprego, se dirixa a encontrarlle traballo a aquelas persoas que realmente están buscando traballo. Pasolle a palabra ao conselleiro para que se explique un pouco máis polo miúdo este sistema. Moi bo día a todos e a todos. Como ben decía o presidente, hoxe traemos un acordo ao Consello da Xunta para potenciar o uso da ferramenta de emprego intelixente, EMI, nas oficinas de emprego de Galicia, esas 54 oficinas nas que nós, como saben, tamén temos a competencia nas políticas activas de emprego. Efectivamente, houve un período de probas para a súa implantación e hoxe traemos o plan de traballo para, saben que a inteligencia artificial ten que ter un proceso de aprendizaxe e a forma de facer ese aprendizaxe é precisamente impulsar eses perfilados dos demandantes de emprego e o que estamos plantexando é chegar a 70.000 perfilados ata setembro do ano 2025. Hai que dicir que somos a primeira comunidade autónoma a implantar unha ferramenta destas características baseada na inteligencia artificial e tamén na análise estatística avanzada. E tamén, como dixo o presidente, o que queremos é traballar ao carón das empresas e dos demandantes de emprego para que se perciba as oficinas de emprego con este tipo de ferramentas como un aliado fiable e útil para mellorar as súas condicións de empregabilidade. Si atendemos un pouco pois o que é o referimento da EMI, partindo tamén da necesidade de casar oferta con demanda, hai unha escaseza de man de obra evidenciada pois polos propios medios de comunicación e pola realidade das empresas de Galicia, que temos que ser capaces ao mesmo tempo tamén de ligar pois con eses demandantes de emprego activos, con esa xente que está buscando emprego. Estamos traballando para chegar ao ámbito das competencias e coñecementos específicos máis alá das ocupacións. Isto é un avance desta ferramenta, sale do ámbito das ocupacións, pensen vostedes nunha ocupación como podía ser periodista e o que queremos é entrar nas competencias necesarias para poder acceder a esa ocupación. Por exemplo, no caso de periodista, as competencias esenciales serían 7 e as competencias optativas 58. O que pretendemos é, analizadas as competencias, ser capaces de determinar que ocupacións poden ser as que casan con ese tipo de competencias. Para iso, sin ánimo de entrar en termos técnicos, pasamos do ámbito das ocupacións definidas pola normativa nacional, a CNO, e pasamos a unha linguaxe europea que son as competencias ESCO. E o que pretendemos
é chegar aos contidos de cada posto de traballo, afinar o máximo posible cales son esas competencias dos traballadores, dos demandantes de emprego, para poder tamén ofertar os postos de traballo que máis se adecúan a esas competencias. No que se refire ao ámbito no que estamos traballando para poñer en marcha a EMI, eu creo que se está facendo un esforzo moi grande, afirmo que se fai un esforzo moi grande, como digo, para convertir as nosas oficinas de emprego nun ámbito pois tamén o máis amigable posible, o máis utilizable posible para casar oferta e demanda. Dentro deste ámbito, destacar pois o que temos nestes momentos en 136 postos de orientación e prospección laboral dentro das oficinas. Estamos mellorando a súa operatividade coa instauración do Distrito Único Autonómico que permite realizar trámites en calquera das 54 oficinas aos demandantes de emprego e, por suposto, tamén este punto da habilitación de ferramentas tecnolóxicas, tanto as baseadas na inteligencia artificial, esta que estamos falando da EMI, como tamén o desenvolvemento de servizos web. Entrando no contexto da propia EMI, o punto de partida é que nós temos que entrevistar aos demandantes de emprego para facerlle este perfil. O perfil é individualizado, buscando mellorar a súa empregabilidade. Para iso, o que nos di a Lei de Emprego do ano 2023, que é o punto de partida da utilización de ferramentas destas características, é que hai que contar con soporte de evidencias estatísticas e, ao mesmo tempo, tamén facer un itinerario personalizado formativo, é dicir, si as competencias que detectamos que son necesarias ou que se están pedindo ás empresas non as ten totalmente o traballador, o que vamos a facer é darlle a formación para acadar esas competencias. Unha vez que temos a entrevista, a cita de orientación laboral, o perfilado require desa diagnose previa da situación de partida da persoa usuaria, tendo en conta as súas habilidades, como dixen, as competencias, a formación, a experiencia profesional, a idade e o ámbito territorial. Dende esa perspectiva, EMI, co uso da inteligencia artificial, vai permitir dar un informe de perfilado, é dicir, logo da entrevista, o demandante de emprego vai ter ese informe de perfilado que vai a permitir, por darlle algunha das potencialidades que ten a ferramenta, pois para o caso do entrevistado, vai a sacarlle con datos e con soporte estatístico un informe sobre ocupacións alternativas relacionadas coas súas competencias, as necesidades que poda ter de formación para incrementar a súa empregabilidade. Pode tamén poñerlle en riba da mesa outras ocupacións emerxentes relacionadas co seu perfil e tamén, e creo que isto é moi importante, as empresas que están contratando nas ocupacións de interese na localidade da persoa demandante. A nivel xeral da comunidade autónoma, que é o que nos vai dar EMI? Por iso temos tanta necesidade de impulsar o perfilado. En primer lugar, coñecer as competencias disponibles no territorio. A través do perfilado, a través deses 70.000 perfis, vamos a ver cales son as competencias maioritarias nos demandantes de emprego en Galicia. Tamén detectar carencias competenciais en cada localidade. É dicir, isto nos vai permitir facilitar a programación de accións formativas adaptadas. Prever incluso o comportamento laboral de cada comarca de Galicia, de cada ocupación referida a un ámbito temporal de 6 meses e ofrecer ás empresas a posibilidade de cobertura das súas vacantes baseándose nas necesidades reais de capacidades, competencias ou coñecementos. A quen destinamos a EMI de xeito preferencial? Fundamentalmente, demandantes de emprego con máis de 30 días de desemprego e que non teñan un perfilado realizado nos últimos 2 anos, e, ademais, ligaríamos tamén, ou vamos a ligar, por suposto, todo este tipo de entrevistas ao programa de seguimento intensivo da demanda de emprego, que está posto e está funcionando moi ben no conxunto de Galicia, no cual, como decía tamén o presidente, evidentemente, nós o que queremos é que nas listas pois este xente que este buscando activamente ofertas de traballo, que este buscando empleo, e evidentemente tamén, se unha vez que lle facemos o perfilado, se facemos este traballo coa inteligencia artificial e poñemos en riba da mesa ofertas de traballo que se adecúan ás súas condicións, a idea clara é que se poñan a traballar. Se non se poñan a traballar, pois eso permitiría ou faría que entrara no programa de seguimento intensivo da demanda de emprego, no seu caso, pois podría ter como consecuencia a suspensión na lista, polo tanto tamén a suspensión dos beneficios asociados á lista. Non é ese o objetivo fundamental é, como digo, axudar a xente que está buscando activamente emprego, que son os que queremos que estén aí, precisamente para que poidan ter as mellores ferramentas posibles para encontrar un posto de traballo máis axeitado posible ás súas capacidades.
Vou rematando dicíndolle que todo isto se complementa tamén cun programa de apoio ao personal orientador, 136 orientadores que temos nas oficinas, ademais de outros que temos nas entidades locais, en entidades privadas que colaboran, e aquí vamos a poñer en marcha, por suposto, tamén un programa de formación para os nosos orientadores co fin de facilitar o uso da ferramenta. O obxectivo, como dixen ao principio da miña intervención, é intensificar unha vez que amosamos e vemos a potencialidade de ferramenta, por unha banda, formar o persoal orientador, elevar o nivel de calidade do perfilado competencial e, sobre todo, ser capaces dese obxectivo ambicioso de chegar a 70.000 perfilados competenciais de persoas demandantes de emprego. A clave da ferramenta é a aprendizaxe, e para ter esa aprendizaxe necesitamos canto antes incorporar estes perfis. Ata aquí, pois, todo o que tiña que ver coa ferramenta. Se teñen algunha pregunta ao respecto. Sí, conselleiro, dixo que non era o obxectivo principal, pero tanto vostede como o presidente deslizaron esa situación que se pode dar de persoas que se lles fai a oferta e non aceptan. Dá a entender que ese perfil sí existe, que se están atopando con esa circunstancia, que hai xente inscrita nas listas de demanda de emprego que realmente non o está facendo. Grazas. Sí, e de feito nós temos un programa de seguimento intensivo na demanda de emprego na que estamos constatando pois que hai situación desas características. Non, cos datos dese programa pois xa dimos de baixa preto de 6.500 persoas nas listas de emprego porque non estaban buscando de forma activa emprego. Non é o obxectivo fundamental, como digo, da ferramenta, pero sí que si estamos dando as mellores condicións cun ferramenta de inteligencia artificial para mellorar o perfilado, o obxectivo fundamental é que haxa xente nas listas que estén buscando emprego porque nós o que pretendemos é encontrar o emprego máis axeitado ás súas competencias. Vale, moitas grazas. Boas. Boas. Queríalle preguntar por a posibilidade que explicou onte o presidente Pedro Sánchez nunha entrevista ao xornal La Vanguardia dunha financiación singular para Cataluña. Non sei que valoración podría facer desa situación. Bueno, pois, creo que é fácil de entender que estamos absolutamente en desacordo, pero que levamos moito tempo, ademais, pedindo que se faga exactamente o contrario. Eu recordo que pediron a conferencia de presidentes que tiña que estar convocada xa porque existía o quórum que marca a lei, non se convocou, cada día queda máis claro por qué, porque o Goberno central a Pedro Sánchez non lle interesa falar de xeito multilateral, todos en riba da mesa para falar dunha cuestión tan fundamental como o financiamento autonómico, sino que lle sigue interesando a bilateralidade, eso sí, con territorios moi concretos. Xa sabemos o que nos costou a investidura de Pedro Sánchez e agora imos ver o que nos costaría a investidura do señor Illa. Por lo tanto, os intereses partidistas, os intereses de mantemento na Moncloa, están por enriba de calquera outra cousa. Por lo tanto, a nosa postura sigue sendo exactamente a mesma. Non a quebrar a igualdade territorial básica, non a quebrar a igualdade dende o punto de vista do financiamento en función das circunstancias, pero todos temos que chegar a un acordo en conxunto e, dende logo, rexeitar absolutamente os tratamentos singulares, bilaterais, a costa do que tiña que distribuirse conxuntamente. Boa tarde, presidente. Relacionada con isto, non sei se a Xunta estuda levar aos tribunais, como xa anunciou que faría algún outro presidente autonómico, o tema tamén do financiamento singular para Cataluña, e se tamén, por outra banda, se a Xunta ten xa clarificado se vai recorrer a lei de amnistía. Moitas gracias. Sí, empezo pola segunda. Anunciamos que estábamos estudando, lóxicamente, para facer un recurso fundamentado, pero, bueno, todo apunta a que hai motivos para ese recurso, ainda estamos en prazo, pero, vamos, cada vez estamos
máis reafirmados en que é necesario, porque ademais unhas cousas son consecuencia das outras. É unha lei, teñamos escoitado moitas veces, a amnistía empeza quebrando a igualdade xurídica, despois quebra a igualdade territorial e acaba quebrando a igualdade económica. Aquí estes pasos se están dando moi rápido. Polo tanto, temos que reaccionar dende o punto de vista político. Creo que non imos ser, ni moito menos, a única comunidade autónoma e ni moito menos solo comunidades do Partido Popular, polo que escoitábamos, por exemplo, o presidente de Castela-A Mancha hai uns días, e ao mesmo tempo tamén con recursos xurídicos. Veremos en que consiste. Por ahora foi un anuncio nada máis do presidente do goberno, de Pedro Sánchez, pero bueno, xa nos ten acostumados a que cando ten que tomar unha decisión para seguir manténdose el ou o seu partido en algunha institución, non lle doen prendas. Por lo tanto, supoño que seguirá adiante e conforme vai actuando nos iremos reaccionando desde todos os puntos de vista. Pero, vamos, o primeiro nos ten que ter moi preocupados. E creo que todas as forzas políticas en Galicia, non só o Partido Popular, o Partido Socialista, volvo a decir, ten unha magnífica oportunidade para mandarlle un recado ao Partido Socialista a nivel nacional, o seu máximo responsable, de que isto a Galicia non lle convén en absoluto, e o Bloque Nacionalista Galego debería darse conta unha vez máis que todas esas promesas que lle fixeron para facilitar a investidura só serviron para que o presidente que foi investido agora tome estas decisións perxudiciais para Galicia. Bos días, presidente. A Fundación Pública de Tutela de Adultos, a Funga, ven de quedarse en director xerente e acumula IVAs de funcionamento, como veñen criticando varias entidades sociais e tamén recollen os medios de comunicación. Son máis de 3.000 persoas as que dependen desta entidade da Xunta. O presidente da Xunta está ao tanto dos problemas e como se van solucionar? Que non haxa ahora mesmo un máximo responsable na Funga non quere decir que non se este traballando para a atención a todas as persoas que están baixo a súa tutela. Por lo tanto, procederase a nomear un responsable e mentras eso non quere decir que en ningún caso se este deixando de atender o seu día a día. Presidente, das súas verbas enténdese que tampouco estaría, refirmo o tema da financiación singular, que tampouco estaría de acordo, ainda que, por exemplo, poñámonos no suposto, Galicia tamén recibirá esa financiación singular, igual que se lle preguntou cando se falaba da condonación da débeda, deduzo que tampouco se estaría de acordo, ainda que, bueno, houbera financiación singulares ad hoc. Grazas. Pero que, mire, que se fai memoria, cando se anunciou a condonación da débeda, ao final o único que se fixo foi o que lles interesaba, que era mandarlle a mensaxe a Cataluña naquel momento, porque necesitaban e siguen necesitando o seu apoio. Por lo tanto, isto é un pouco o mesmo, que tratamentos singulares. Unha cousa é sentarnos todos, poñer en riba da mesa as nosas necesidades de financiamento, desde logo non aceptar que hai comunidades que necesitan máis financiamento que outras, todas necesitamos financiamento, poñer as nosas circunstancias en riba da mesa e intentar chegar a un acordo xeral. Isto xa se fixo hai moitos anos, non é sincero, pero está feito. Por tanto, o que hai que volver a facer é cada vez máis urxente. Se empezamos a negociacións singulares, onde cada un fala co goberno central, pero non escoita os demais, isto, dende logo, isto é inviable absolutamente, porque cada vez irá chegando a acordos e cada vez quedará menos para o seguinte en ir falando. Por tanto, que non ten ningún sentido e é toda unha manifestación de intencións que non se queira reunir o Consello de Política Fiscal e Financeira, que non se queira escotar os presidentes na conferencia de presidentes e se queira seguir facendo o de sempre, que é tratar ben aqueles que se necesitan para seguir manténdose no poder. Ustedes verán que todas as mensaxes sobre tratamentos singulares, sobre concesións económicas ad hoc, sempre son na mesma dirección. Hai comunidades autónomas totalmente privilexiadas por necesidades de apoios parlamentarios polo Goberno Central e outras, a inmensa maioría, entre as que está Galicia, que teñen que salir perxudicadas para que estas salgan especialmente beneficiadas, e iso é o que queremos evitar a toda costa. Perdón, presidente, pero a pregunta pola Funga non era só pola dirección xerencia, era pola acumulación de problemas. Que solucións ten a Xunta para esa acumulación de problemas máis alá do nomeamento dunha persoa? Pois, oiga, mellorar o funcionamento dun servicio fundamental no que haxa que mellorar. Xa as solucións concretas entenderá vostede que é unha pregunta que ten que dirixir á Consellería competente, porque máis o non foi un acordo nin nada que se tratara no Consello de Asunto de Galicia.
Presidente, sobre o tema da financiación, non sei se xa falou con algún presidente de alguna comunidade ou hai algún contacto pola posibilidade de formar unha fronte común entre as comunidades que quedarían perxudicadas por esta declaración, por este trato diferenciado a Cataluña. E preguntarlle polo tema dos MIR de carto ano, non sei se dixo a cifra que eran, se non a dixo se pudera precisar. Gracias. A cifra total dos posibles destinatorios, a cifra exacta non a sei. No, o que dixen é que, polo que me transmitía a Consellería de Sanidade, hai unha porcentaxe moi alta en contactos informais, en tanteos que se fixeron. Xa digo que a posibilidade de apuntarse a este procedimento se abre a partir de mañán, ábrese a partir de mañán pasado, me parece, pero polo que foron tanteando, para ver a viabilidade de facer esta oferta en firme, a aceptación pode ser bastante alta en primaria, o que decía, porcentaxes bastante altos que non quero, mañán se vai abrir o proceso, iremos comprobando exactamente, pero xa digo, por lo que me transmitió o conselleiro, son porcentaxes altos, dende logo moito máis da mitade. A outra pregunta da fronte común, bueno, lóxicamente estamos falando entre nós, se están producindo manifestacións, volvo a aludir o que decía o presidente de Castela Mancha hai uns días, e o que creo que pensan todos aqueles, menos os que van ser directamente beneficiados. Supoño que agora empezarán as ofertas, os brindis ao sol singulares, os tanteos, ou intentar dividir o que ten que ser un sentimento xeral entre todas as comunidades autónomas. Dende logo, volvo á miña resposta anterior. Este de divide e vencerás nun tema tan serio, pois é unha política que suele utilizar os malos gobernantes. Creo que os que aspiramos a ser bons gobernantes temos que ter claro que hai cousas fundamentais que deben decidirse entre todos para manter a igualdade e ser coherentes. Eu vou non facer, e tu seguro que os meus compañeiros tamén. Do Partido Popular seguramente, por lo que temos falado, seguramente, non quero falar por eles, probablemente outras comunidades autónomas que non goberna o Partido Popular, pero que salirían clarísimamente perxudicadas se empezamos a falar de financiamento de situacións singulares, porque non se lle pode dar singularidade a todo o mundo, e o que está ofertando que o presidente do goberno sabe perfectamente. Gracias, presidente. Falaba do plan de reforzo de sanitarios no verán, falaba dos MIR, que di que non sabe canta xente se vai apuntar na bolsa, pero cantos médicos se van contratar? Porque había unha porcentaxe, non, para contratar incluso médicos de fora. Non sei se teñen unha cifra concreta. No, eso hai que verlo tamén. Decía que incluso está aberta a posibilidade de que veñan médicos de outras comunidades autónomas a apuntarse a estas bolsas. Por lo tanto, imos esperar tamén unha posibilidade máis. Por lo tanto, eu pido paciencia. A partir de mañán vanse abrir as quendas e iremos vendo os que se apuntan. Están todas as posibilidades abertas, todas as posibilidades reais, planteadas pensando, sobre todo, recorden que había unha posibilidade que era que médicos que atenden un centro de saúde en Galicia, que baixa moito a actividade no Brao, poda ir a atender, a apuntarse para atender outro centro de saúde que a sube moito, non? Por lo tanto, esa tamén é unha premisa fundamental, que os dous servicios sexan viables, tanto o que non vai estar como o que se vai atender. Por lo tanto, veremos. Xa digo que o plan da Consellería de Sanidade o que intentou é abrir todas as posibilidades de que veñan médicos con titulación para poder traballar nos centros de saúde en Galicia. Presidente, tres preguntas. Unha, quería saber se hai preocupación na Xunta pola situación da comunidade galega en Argentina, visto o recorte do Estado que está levando a cabo o goberno de Milei. Outra é sobre a situación que está a vivir en Ourense. Quería saber se o Partido Popular estaría disposto a apoiar un candidato do Partido Socialista como alternativa a Gonzalo Pérez Jácome, ou ben se a liña vermella sería un posible alcaldable candidato do Partido Popular. E a terceira sobre o proxecto da mina de Tolopino, que parece que revive, que se presentou por parte da empresa un novo proxecto que agora quería dar a denominación de estratégico despois de que o anterior fose Fernando. Quería saber cal era a postura da Xunta ante iso. Gracias. Moi ben. Bueno, primeiro, preocupación sempre temos polos galegos que están en Argentina ou persoas con raíz galega e con moito contacto con Galicia. Por lo tanto, estaremos atentos ás decisións que poda tomar un goberno lexítimo, elexido nas urnas, se houbera algún persuicio, pois intentar botar unha man como sempre fixemos, especialmente
en situacións de emerxencia social, iso levámoslo facendo moito tempo, hai xente que, por desgracia, galegos, sobre todo galegos de nacemento en Galicia, que somos de maioridade, que algúns están nunha situación, non agora, de sempre, des últimos anos, situación de especial necesidade social e que veñen sendo atendidos pola Xunta de Galicia. Por lo tanto, seguiremos atentos e, bueno, esta preocupación xa mostramos, pois hai algo máis dun mes, xa non é só polo impacto na poboación, tamén polo impacto nas empresas, que ao final tamén impactan na poboación, que podían ter algunhas decisións do goberno argentino e que intentamos mitigar e que se complicou coa crisis diplomática que tivo lugar hai un mes. Por tanto, por suposto que existe esa preocupación e seguiremos con atención toda a evolución. Respecto a Ourense, mire, vou dar a miña opinión, porque ao final a decisión, ustedes dirán que somos un partido en organización, pero ao final a decisión é dos concelleiros que forman o Grupo Municipal do Partido Popular en Ourense. Pero logo a miña opinión é que, xa dixen estes días, as cousas cando se queren facer ben, fanse de outra maneira. Aquí, si se trata de cambiar alcalde para que as cousas melloren. Por lo tanto, non creo que sexa unha boa política que o partido menos votado en Ourense poña unha liña vermella, non se equipare, diga que é todo o mesmo e que, por lo tanto, tanto lle dá con tal de que non goberne nin siga gobernando o actual alcalde, nin teña posibilidades de gobernar a segunda lista máis votada, e isto di a última. Esas liñas vermellas, eses cordóns sanitarios, os que tan afeizoado é o bloque, o que demostran, ao final, son moitas ganas de falar, de marcar postura, pero moi poucas ganas de solucionar problemas. Igual, xa digo, que a forma de plantexar todo isto, porque os mesmos que decían que non querían a Jácome hai un ano, cando se conformou o goberno municipal, os mesmos que estaban negociando con él en parkings que creían que estaban fora da vista dos fotógrafos. Por lo tanto, se houbera seriedade en todo isto, perfecto, pero tal como se plantexou, e con esas liñas vermellas, donde o Partido Popular, insisto, o partido con menos apoio nas municipais, dos que ten representación no Concello, di de entrada que non temos ninguna posibilidade, ningún dereito a nada, creo que así non se fan as cousas e creo que isto vai moito máis de postureo por parte tanto do Partido Socialista como do Bloque que de outra cousa. E o proxecto da mina de Touro, mire, resposta que vale para este proxecto e para calquera outro. Os proxectos, volvo a decir, mas é absolutamente así, son analizados dende o punto de vista técnico polos técnicos, e se teñen viabilidade, se lles dá para diante, se non, non. E este proxecto non é ninguna excepción respecto a eso. Hola, que hai? Bos días. Bos días. Xusto esta mañán había unha roda de prensa do equipo de goberno de Santiago e non sei se está se sabe, pero bueno, anunciaron unha serie de medidas precisamente de limitación do actual pexón para limitar novos establecementos turísticos. Tamén a alcaldesa insistía nesa xuntanza con vostede para ver a cuestión da taxa turística, dicindo que outras autonomías e concellos que o goberno do Partido Popular está instaurado, é dicir, que xa hai taxa turística e está avalada polo propio Partido Popular nesas zonas, e que insistía tamén en pedirlle esa xuntanza que vostede parece ser que non avanza ou que non dá datas para esa reunión. Quería saber se ten vostede previsto xa reunirse en breve ou cando menos un horizonte temporal coa alcaldesa para solucionar esta cuestión. Que, por certo, que decía que non era turismofobia, que era todo o contrario, que regulara o mercado turístico. E depois tamén outra cuestión relacionada co que apuntaban aquí hai un momento, non, do tema de emprego. Quería saber se teñen se esa nova aplicación, pasóseme antes preguntarlle ao conselleiro, se esa nova aplicación tamén vai definir, ou será inteligencia artificial, se vai definir o éxito o fracaso desa búsqueda activa de emprego, e se os que se negan, entre aspas, a acollerse a ese emprego que lle ofrece a inteligencia artificial van ser penalizados. Gracias. Sí, mire, a primeira pregunta. Primeiro, por suposto, que a alcaldesa de Santiago, igual que todos os alcaldes e alcaldesas, teñen
as portas abertas para reunirse con calquer membro do equipo de goberno da Xunta de Galicia, conselleiros, conselleiras, directores. Isto creo que a alcaldesa de Santiago, igual que o resto, o saben perfectamente. Eu volvo a, perdonen que repita, mantive unha xuntanza con el no mes de outubro, vou me reunir cos alcalde e alcaldesa, coa que non me reunira nesa rolda por diferentes razóns non tiven lugar esas reunións e vou na ter agora, e, polo tanto, creo que o lóxico ir mantendo reunións periódicas e, cando toque esa periodicidade, teremos esas reunións. Pero, se imos a este caso concreto, quero decir que quedáramos nesa xuntanza, xa vai para uns cantos meses, foi en outubro, que o Concello de Santiago iba a trasladarnos unha documentación sobre a taxa turística que era moi clara, era sobre a base, esa proposta que tiña, e máis é que a alcaldesa estuvo de acordo naquel momento en volver a darlle unha volta para suscitar o máximo consenso e, ademais, que era o que non viña nesa proposta inicial, que o que se recaudara revertera en aspectos turísticos, de mellora turística, en todos os sentidos, do Concello de Santiago, porque a recaudación era para fines xerais, recordo. Bueno, eu sigo agardando que se me remite esa documentación, e que eu volvo a decir, teño a miña opinión, que vostedes a coñecen como sobre a imposición de tasas turísticas, pero tamén dicen do principio que é un dereito do Concello impoñele tamén asumir as consecuencias da súa aplicación, as que se deriven, boas ou malas. Por lo tanto, se esa documentación se presenta con eses condicionantes que a alcaldesa aceptou, eu manteño o meu compromiso de tramitar para que finalmente se procede e se convirta nunha lei. Por tanto, non hai ningún cambio sobre iso e, por tanto, toda esta... Creo que o máis operativo sería dispoñer desa documentación que non entendo por que tantos meses despois ainda non está completada no sentido en que se lle pediu. E a terceira pregunta. Bueno, o conselleiro explicaba, esta ferramenta o que intenta é perfeccionar cada vez máis os mecanismos para facer esa conxunción entre ofertantes de emprego que necesitan, ademais, en moitos casos, cubrir as vacantes con celeridade e persoas que estén buscando traballo. Creo que isto é a función principal. E a xente que está apuntada nas listas de desemprego é porque está buscando traballo, ou así debería ser. Por tanto, se é así, función principal desta ferramenta cumprida. Ora, tamén, se na aplicación desta ferramenta se detecta por persoas que levan moito tempo rexeitando sistemáticamente, que tamén existen, como eu decía, están nos medios de comunicación, ofertas de emprego, para entendernos, ninguna lles vale. Ahora, afinamos moito máis esta ferramenta, dentro das posibilidades de inteligencia artificial, deixa moito menos marxe a dúbidas sobre que debería haber unha conxunción entre ofertante e ofertado. E se volven a rexeitar, lóxicamente, o que non podemos estar, estes son recursos públicos, eternamente con estas persoas que cada vez que teñen unha oferta as rexeitan sempre apuntadas indefinidamente nas listas de emprego. Xa houbo, na experiencia piloto que se fixo, persoas que saliron desas listas porque realmente non quedou objetivamente acreditado dentro do que se pode acreditar que o interese non era traballar, o interese era estar simplemente nas listas de desemprego. Creo que isto entende todo o mundo e creo que o que hai que facer. Lóxicamente, as consecuencias son que os efectos que se derivan de estar apuntado nunha lista de desemprego para acceder a unha serie de prestacións, para ter unha serie de condicionantes, lóxicamente, estar nunha lista de desemprego non pode ser un fin en sí mismo. A lista de desemprego se está para atopar traballo. Para iso queremos modificar esta ferramenta e, lóxicamente, aqueles que non estén para iso, algo haberá que facer. Presidente, bos días. Relacionado tamén co tema do comercio, esta mañá o Concello de Santiago aprobaba unha moratoria dun ano para impedir a apertura de establecementos comerciais ligados ao turismo, tipo tendas de souvenirs, co obxectivo o Concello de fomentar ou de preservar o comercio tradicional. Non sei que como valora esta medida. E, por outra banda, quería preguntarlle sobre Altri. Vostede tenlle demandado en repetidas ocasións ao Goberno Central que faga público que cartos vai a financiar ese proxecto e quería saber se dende a Xunta xa está pechada esa cantidade e canto se vai a destinar e se non está pechada como se calculará a cifra de fondos públicos que recibirá Altri da Xunta. Gracias. E respecto a primeira, todo o que este dentro do que permita a normativa,
Por suposto, nós non podo dicir outra cousa que o Concello de Santiago ou calquer outro concello ten a capacidade e a autonomía para facelo e tamén para asumir as consecuencias, volvo a decir, boas ou malas das súas decisións. Por lo tanto, se é unha decisión do Concello de Santiago que permite a normativa impedir que haxa máis negocios, tamén co que supón negocios de creación de postos de traballo e de riqueza, é unha decisión que toma o Concello de Santiago e, por lo tanto, o Concello de Santiago é quen debe explicala se está, insisto, dentro, non coñezo os detalles máis que ese anuncio, dentro do que permite a normativa, esa moratoria, a Xunta de Galicia ten moi pouco que decir. Si acabo de decir que lle daríamos para diante unha taxa turística e cumprir esas condicións, a pesar de que non estou de acordo coa taxa turística, pois moito máis neste caso. Pero tamén hai que medir as consecuencias e simplemente deixo como reflexión os negocios danlle traballo a xente e tamén crean riqueza. Pero supoño que isto tamén estará valorado polo equipo de goberno do Concello de Santiago e polo tanto, un pouco nada máis que decir. Respecto ao financiamento, mire, imos ser firmes con este tema e, se me permite, serios tamén. Levamos anos esperando a que se convoque unha serie de PERTEs. Eu reuníme con sucesivos ministros de Industria. O último dixo no Senado, me parece que foi, que lle parecía un proxecto que merecía financiamento. As últimas decisións, e así se indicou a empresa da Xunta de Galicia, era tramitalo como un proxecto singular para obter financiamento máis directo dos fondos Next Generation. Fondos que siguen nun caixón, nunha parte moi importante, sin que lle aproveiten a ninguén. Por lo tanto, aquí está o financiamento. Se o plantexamento do Goberno Central é que se a Xunta de Galicia non aporta fondos, que tamén van para outras moitas cousas, eles non teñen por que aportar nada, é un erro, porque os fondos Next Generation que se reservaron na súa totalidade os industriais son para estes proxectos. Se nos lo deran a nós, eu podría respostar moitísimo mellor esa pregunta, porque teríamos a capacidade de mover eses fondos. Se a pregunta é, a Xunta de Galicia, fondos que poden ir a moitas cousas, ten que destinalos a eso, senón o Goberno non vai mover unhos fondos que só poderían ir para iso, me parece unha proposta injusta para este proxecto e para outros moitos, porque hai outros proxectos industriais en Galicia de moitos postos de traballo que están esperando este financiamento e que levan meses e meses sin saber nada. Por lo tanto, espero que así non sexa. Dito isto, por suposto que os proxectos tractores terán o apoio da Xunta de Galicia, pero nada impide o Goberno Central determinar a súa cifra como se comprometeu e non é necesario que a Xunta de Galicia diga o que vai aportar en consecuencia, porque as cantidades non son proporcionais en absoluto. Volvo a decir que se nos transfiran os fondos Next Generation, PERTEs industriais, e nos solucionaremos todos os proxectos tractores que están esperando en Galicia, terán financiamento, se procede, nun prazo de tempo moi breve. Moi ben, moitas gracias.